O seguinte instrumento que temos o tamboril. O tamboril, como vedes, é un instrumento membranófono. É un membranófono que, en vez de ter unha membrana, como tiña a pandireta, sostén dúas. E o que é un cilindro. Un cilindro, o que é a caixa de madeira, neste caso é tamén piñeiro, a madeira, e logo, que ocorre? Pois as dúas membranas están metidas dentro dun ariño pequeno e ese aro pequeno está encaixado na caixa central, digamos, e estas cordas, o que fan con estes tensores, cando subimos os tensores, presionan o parche, tensando o parche para que afine. E logo o que ten por aquí é un bordón, chamado bordón, que este bordón dalle máis sonoridade. Isto con un poquinho. Se tocamos o bordón, non ten nitidez, pero se le ponemos o bordón, se encontra máis claramente o tambor. Este bordón faise normalmente con tripa. Con tripa mesmo. Non poñades a cara porque luego as tripas son as tapas. Se come a tripa con aceite e pimentón. Pois este bordón está feito con tripa. E o tamboril, para tocalo, empregase dous paus que nos chamamos de baquetas ou paus tamén. Estes paus sí que son de madeiras máis duras. Estes que ten Víctor creo que son de vera. É de onde ven esa madeira? É unha madeira tropical tamén, vera. Poden ser de granadillo tamén, cocobolo, que é outra madeira, pau rosa, bueno, hai unha serie de madeiras que son moi duras. Pois agora tocarei outra vez, así como... Moi ben. E agora, un instrumento